Benvidas e benvidos a un novo programa de GZ Música TV. Desta volta cruzamos a ría, estamos na parroquia de Priegue, en Nigrán, na base de operacións de daqui da ría. Estamos con Anxo, con Gabri e máis con Simón, tres dos integrantes desta formación, que nos van a explicar un pouquiño onde estamos, que este sitio que é, Gabri, contanos. Bueno, estamos na casa da miña familia, vale. Aquí onde me criei eu. Estamos en Priegue, en Nigrán, como ben dixeche, no Val Miñor. Aquí temos o noso estudio de grabación que estrenamos xusto cando apareceu a pandemia. Antes era o taller do meu pai de carpintería. Entón agora chamase a Carpintería Estudios en honor a él. Nada, estamos aquí traballando duramente dentro do que podemos, que é gravar cancións, porque o que é salir a tocar xa sabedes que está complicado. Claro, porque decides que é un estudio novo, non? Antiguamente vos gravades todos os traballos, pois penso que algún non moi lonxe de aquí, non? Porque tedes grabado con Abreu por aquí abaixo, non? Sí, xusto aí é a praia de Patos. Por aí abaixo, non? Aí o coñecimos a él, os primeiros dous discos foron aí. Foron aí, non? Claro. 3 discos, incluso. Despois xa se mudou, sempre fomos a gravar onde estivera Abreu, non? Onde Abreu e ades vos, non? Esta vez el non está na produción, decidimos tomar nosas rendas, un reto tamén, bueno, facelo totalmente autoproducido, aproveitando que temos eso aquí o estudio, xa temos unha bagaxe, creemos que temos uns mínimos coñecementos para poder facelo, nos botamos aí ao monte, bueno, temos o disco prácticamente acabado. Así que ya estamos moi contentos, así que bueno, con moitas ganas de poder sacalo, pero non sabemos todavía como vamos a facer. Cando se vai facer, non? Bueno, pois se vos parece, ainda que sabedes que as vistas son impresionantes, coas illas Síes, coa ría e co mar, vamos ir para adentro, vamos ir ao estudio a coñecer, bueno, pois iso, o interior desta base de operacións de daqui da ría, aquí en Priegue, Nigrán, a Carpintería Estudio. Ben, pois estamos xa no interior da Carpintería Recording Studio, non? Pois este novo fogar un pouco de aquí da ría. Contábanos Gabri aí fora ao comezo, pois que, bueno, que esta foi fora a carpintería do teu pai e que agora, pois, que decidades vos dar o paso a montar aquí o estudio, non? Bueno, un pouco tamén por probarvos, non? Por saber se dades capaces de levar adiante todo o proceso, pero hai algo máis, o sea, por que dades o paso en definitiva? Sí, bueno, na banda hai dous técnicos de son. Iso é importante. Aquí máis somos técnicos de son, sempre estivemos conectados con este mundo. Entón, a idea estaba na nosa cabeza, bueno, antes da entrada de Joaquín, xa con Simón, que Simón tamén fixera un curso de técnico de son aí, non sei, pois 10 anos. E xa estábamos con esa historia dende hai moito tempo, non? De gravarnos nós e tal, pero bueno, claro, é un mundo moi caro, claro. Había que atopar o momento, nos lanzamos, xa che dixen antes, pois hai un par de anos realmente, pero isto estaba inhóspito, totalmente, claro. Levaba 10 anos apagadas as máquinas, cheo de serrín e, bueno, de telarañas e de todo, non? Entón, pois nos levou o seu tempo facer a obra e cando rematamos apareceu o Covid e bueno, foi un inicio así, nos viu moi ben, nos viu moi guai, porque realmente podíamos ir ao noso posto de traballo que non era outro que este, claro. E podíamos compoñer, seguir preparando o estudio que acabamos de arrancar, isto nunca se acaba, isto sempre podes mellorar algo, ¿no? Sí, claro. Entón non nos viu mal, pero sí que é unha pena porque realmente aparte a idea tamén é que aquí podan aloxarse as bandas. Temos un piso de arriba con dúas habitacións, un balcón, un baño e tal, hai asador, quero dicir, o concepto era outro, non? Pero, bueno, por agora vamos arrincando así e nada, estamos moi contentos porque poder traballar así cada día. Hoxe teño ganas, voulle dar un pouco. Hoxe non, sabes, eso é brutal. Claro, porque a idea que o que decías agora iba a preguntar precisamente, a idea que tedes é non só gravarvos aquí, non? O sea, incluso abrirlle isto a outras bandas, incluso dándolles aloxamento, que poidan vir aquí, claro. Estar aquí aloxadas e facer sus traballos, Sí, un estudio de grabación ao uso, ademais de que somos distribuidora digital, sello, o sea, realmente nos molaría poder solucionar eses problemas que tivemos nós hai uns anos, que non sabíamos como funcionaba este mundo, claro. E agora con a nosa humilde experiencia pues poder aconsellar ou axudar as bandas que veñan por aquí, ¿no? Claro que é moi caro montar un estudio, non digo que me digades o que gastas aquí, pero comprar, bueno, pois esta trebellada que a verdade, bueno, sí, un ordenador, pero un pouco máis todo,
estamos falando de miles de euros, Sí. botarse a isto é miles de euros, non? Por iso Sí. unha banda cando empeza, non, isto non é inasumible, non? No, claro, todos nos empeñamos, joder. E aparte fixemos nós. Máis caro que o que vedes aquí, que realmente pois, son máquinas que sí, hai unha inversión. Máis caro é facer a obra. Ajá. Alquillar Vale, isto, vale. claro, conseguir que é unha sala dentro de outra sala, quero Claro. dicir, hai dúas paredes, hai dous chans aí. É complicado. Entón, eso foi o que máis tempo nos levou, ¿no? Sobre todo cos nosos nulos coñecementos de carpintería, de albañilería, nin de nada. Porque todo iso non, claro, porque non é só falo de si vos non sei que aí somos totalmente ignorantes, quero decir, non é só non molestar, quero decir, non é só illar para que o veciño non se queixe, é conseguir que isto soe en condicións. Hai que acondicionar cara ao interior. Claro, tamén, claro. Entón, bueno, é un proceso, aprendimos un montón de cousas. Ajá. Se agora volvese a facer tardaría a metade, gastaría a metade tamén. Claro. Pero bueno, non creo que volva a facer, espero non ter que volver a facelo. Sí que non calla un ni tempo. nada, ¿no? Claro. Vos comenzastes grabando con Abreu, non? E podemos pois precisamente non falar un poquinho da trayectoria da banda, porque daqui da Ría leva tocando dende que 17, 18 Sí. anos por aí, quero decir, de cando son os primeiros traballos? A ver, o grupo fundouse no 2003. Digamos que un pouco a raíz do Prestige, eu teño unha idea, Sí, sempre, no? porque Porque eu creo que foi aí cando vos mirei por vez primeira, non? Algún Sí. concerto destes foi cando Mira, estaba aquí. eu lembrame que o Prestige fundiu en novembro do 2002. Ajá. E non sei se foi creo que foi en xaneiro do 2003, houbo un concerto solidario O do Berbés, o que se- no Berbés. O que se fixo, no, No, bueno, expansivo non. O do Berbés, o foi que se fixo que despois. está No con Berbés Escacha fixose e outras bandas. Ese día estábamos ti máis eu aí, e o día seguinte era o noso primeiro ensaio como daqui da Ría. Eu xa tiña Ajá. un grupo anterior, que era Discordia, do que rescatamos algunha canción, sí, pero Simón e a nova formación empezaba o día seguinte. Empezamos de resaca, claro. Non podía ser de outro xeito. Bueno, entón, podemos decir que estivemos na presénese de Belera, porque Aquel día que ese caíron, concerto tamén lembrame que caíran as luces, estaba fora bastante caótico, sí, todo o concerto, todo o proceso, Sí, bueno, tío. cos da Sky na porta querendo pedir Sí. diñeiro para a historia, en fin. Sí, bueno, estas cousas que Nos pasaban. despois, o primeiro concerto foi precisamente o concerto expansivo. O seu Aí primeiro sí. concerto foi o expansivo. Tocamos 4 temas ou 5 no Bar Patos. Aquí Sí. vai iso, sí, vale. E bueno, eso foi no 2003, pois estamos no 2021, pois 18 anos. 18 anos, maioría de idade. De eso, de súa banda, claro, a maioría de idade, por eso xa teñen casa propia, vedes, non? Sí, sí. Independizaronse con 18 anos, que está ben, non ter xa o estudio, pero Efectivamente. E claro, aqueles primeiros é que non me lembro, claro, é o nome do primeiro disco, porque mira que o repasei. Fragasaurus Rex. O primeiro é Fragasaurus Rex, que canción de Fraga que está gravada en galego e castelán, Sí. pero ao principio eran cancións aqueles discos eran casi todos en castelán, Sí, non? sí. Xusto Fragasaurus eran galegos, estaban O galegos. que pasa sí, que fixemos en castelán tamén por insistencia de Abreu e porque estaba Chus de disidencia que quería cantala. Ajá. E tentou en galego, pero E non era capaz. non lle daba, non, a fonética nosa, hai que Entón, tela. sí. Pero sí, a maioría o sea, aquí da Ría é un grupo neofalante, sempre o digo. Os primeiros 4 discos son en castelán, con algunha canción en galego, pero o 80% das cancións dos discos son en castelán. Ata que un día fixemos, bueno, que estamos facendo, E por qué? Porque que foi Utopías Emerxentes, o cambio, sí, non? Utopías Emergentes foi Emergentes, grabado en primeiro castelán, Emergentes en con castelán. 2 ou 3 cancións en galego. Ajá. Foi a raíz do activismo social, a raíz de estar nas rúas, de ir a manis, de estar con xente que non sei, estábamos moi cerca dos colectivos anarquistas, parecía como que eso nos daba máis igual, nos parecía moi patriótico, moi Claro, tal, ¿no? xa te entendo. Ajá. Éramos novos, non nos decatábamos deso. E pensábamos como que eso quedaba igual, ¿no? E de súpeto, pois falando con xente que te dice non, tío, é unha loita máis, ti estás falando de movidas de, non sei, de Chiapas, e aquí estamos sendo oprimidos, fomos oprimidas, nos arrebataron o noso, o estás cantando en castelán, ¿no? Que nos censuran as rúas falará, claro que sí. Non nos poden silenciar como é linguas de llenguas lliures. Discursos catuars. Lenguas libres.
Contádenos un pouco como é, bueno, porque de toda a banda, igual meto a pata, pero penso que solo está de Simón e Gabri dende o comezo, non? Todo isto de persoas como Anxo, que está aí detrás, bueno, os que non está aquí hoxe, Joaquín, etcétera, son xente que entraron despois, non? Sí. Claro, como contádenos un pouco, que decir, como cando se forma daqui da Ría, no, Gabri estaba en discordia, vos que erades amigos do instituto, xente do barrio, como xorde o grupo? Mais ou menos, si, nós éramos amigos do instituto, da mesma pandilla. Bueno, xa empezábamos a tocar, cando se xuntaba a tocar, pois ensaiaba o seu grupo e outro de outros amigos, eu me metía por aí, tocaba algunha canción, pois así empezamos a xuntarnos, igual pois nas hogueiras, na praia, cos tambores, pola noite, coa guitarra, tamén tocando xuntos, unha canción de barricada, sabes? Pois un pouco así, penso que foi o rollo. E en que momento, non, esta pregunta ten que ser para vos, que son os que dades de todo o tempo, en que momento, porque non sei, ao principio, o primeiro batería, que era, que non me acordo os nomes, que non me acordo. Era Canelo. Canelo, esa xente, cando van deixando a banda? En que momento quedades vos, non, digamos, do final? Iso foi un proceso, ninguén marchou de repente, sabes? Foi un primeiro marchou un, logo outro. Entón, bueno, Canelo estuvo moito tempo, pasa que, bueno, él comezou a cantar reggae, era o que lle molaba, sabes? Preferiu dedicarse a iso, sabes? Por eso se vai do tren. Porque no fondo un pouco tamén, claro, estamos dicindo que levan 18 anos tocando, non, daqui da Ría, e, home, non son xa uns nenos, non, pero tampouco son xente moi maior, quer decir, estamos falando de que ser rapaces de instituto a ser agora homes, quer decir, obviamente, houbo cambios, a xente que igual lle molaba máis, non, que decías tío, batería, igual lle molaba máis daquela, e agora el, a medida que se fai maior, pois o seu camiño artístico, non, a súa vida vai por outro lado, non, e iso, pero sin embargo vos, non quero decir, o estilo daqui da Ría, máis ou menos sempre foi, quero decir, unha banda moi identificada, non? Que sí, a ver, sempre non, un tema daqui da Ría sempre, bueno, é o estilo, ou non, ou non opinades porque se ves con perspectiva, sí que ves que primeiro éramos un grupo opina igual, non? Claro, pero por iso, contame, como mirades vos? Se ves con perspectiva, primeiro ves que éramos un grupo de 4, estábamos nos dous, Canelo e René no baixo. O sea, baixo, guitarras e batería, un grupo básicamente de punk rock. Vale, claro. Que era a nosa base, sempre foi a nosa base, intentamos que non se nos escape iso. Despois fomos, antes de irse eles, entraron novos membros que foron Antonio e Birras, que eran trombón e trompeta, para darlle, xa empezamos a meter un pouco de ska, de outros ritmos máis jamaicanos, tal. E despois xa é un ir e vir. Despois xa empeza a ser un ir e vir porque o grupo se profesionaliza e algunha xente non está preparada para iso, prefire deixalo, entra outros, bueno, aí estamos. Pero realmente se ve esa evolución de daqui da Ría, sí que vamos cambiando de estilo. Eu creo que sí que está a base punk rockera e protestona, sempre está aí. Pero, joder, de Fragasaurus, que eran casi todo punk rocks, incluso algunha medio rapeada, pero de metal, así, digamos. Sí, casi máis rap metal que... Sí, estaban de onda en aquel momento, tal vez. O seguinte disco, que o futuro nunca existió, xa ten moita máis música, creo que é un disco con moitos máis arranxos, moito máis completo. E os outros van camiñando máis cara ao ska punk, ata agora que estamos metendo elementos electrónicos, estamos volvendo a rapear, que Anxo parece que atopou aí un filón. Digamos que, bueno, pois a música que nos vai molando no momento, tamén que somos 7 agora mesmo, e que, claro, pois cada un vai bebendo de un sitio, tentamos ir metendo as cousas que nos gustan e facer unha xuntanza de todo, non? Como te digo, sei que a base é punk rock, pero moita xente te dirá, como que punk rock, se esta canción de punk rock non ten nada, aí teñen razón. Pero claro, tampouco podemos decir que facemos ska, porque outra xente te dirá, como que ska? Sí, claro, pero precisamente aí que estás dicindo ahora onde iba eu cando decía que o estilo de aquí da Ría era moi identificable, porque é unha banda que está entre, pois iso, entre o punk rock e o ska, para min, eu teño claro, e pensas en de que da Ría e venche unhas trompetas, e entra, é dicir, para min é o estilo de aquí da Ría que sí que obviamente evolucionou, non? De Fragasaurus, que si era máis punky, porque, bueno, todas as bandas, non? Ao principio, no, evidentemente. A veces incluso é porque sabes menos, quer decir, aprende que vas tocando... Sí, bueno, era o que nos molaba, evidentemente tamén, sabíamos menos, pero a nosa... Nos bebíamos, mira, de Boicot, de Baristo e de NoFX. Sí, esa era a cosa, non? Sí. Ben, entón, a Santa Trinidad, non? Sí. Bueno, entón era tupa, eso era o que nos molaba, non? Claro, claro. Única e exclusivamente. E pouco a pouco, pois, tamén vas medrando, vas escoitando outras músicas e te vas empapando delas. E nunca nos molou pecharnos, hai grupos que sí que se pechan, fan o seu estilo, son un grupo de punk rock ou de heavy ou de tal, e toda a vida fan eso, e a nos non, a nos mola, pois como moita outra xente, pois ir evolucionando un pouco e ir metendo outras cousas. Sin duda, ¿qué es lo que puede ocurrir? Porque te digo que el futuro nunca existió.
decías agora mesmo, dixeches tamén, bueno, hai un segundiño que claro, chegou un momento que a banda se profesionaliza, non? Que é algo que me interesa tamén entrar por aí, que decir, en que momento, cando sodes conscientes, non? Decir, como é consciente o paso, ou de repente vos mirades, mimá, isto xa é moi serio, ou realmente hubo unha aposta por decir, non, vámoslo facer serio. Como foi o proceso? Ou un pouco... A ver, serio sempre foi, dende o momento no que bueno, gravamos... entendedeme a pregunta, eu que non fose serio, decir, profesional, vamos a decirlo así. As cousas porque igual estamos onde estamos foi iso, non? Porque sempre lle poses, claro. Sí, sempre foi, vamos, imos conseguir isto outro, sabes? Pero penso que foi como un pouco de repente, non? Sempre que, o sea, digo profesionalizarse. Claro, ¿vale? Claro. Porque pois sí que levábamos anos facendo, sabes, sempre que queríamos medrar, ¿no? Dar ese sí, salto, traballando, ¿no? ben, pero de repente daste conta de que ostras, temos que facelo mellor, sabes? Un pouco tampouco sei decirte, es que no 2011 fixémonos profesionales, pero sí, claro, seguramente. Creo que hai dos momentos claves. Bueno, aparte do inicio de gravar o primeiro disco, que eso é fundamental, porque se non empezas... Ese primeiro disco gravamos porque Simón coñecía a un tío dun estudio de anos atrás, que el tiña un grupo cando era neno, sabes, que grabaron en Radio 3 e tal. Sí. Tocaba batería aí, el bola. E ese paso nos fixo endebedarnos por primeira vez, dende aquela ata hoxe, estamos con un pufo aí. Eso tamén influe, Eso influe, hai que sacalo, sabes? Non podes parar. Claro. Entón, no, pero sí que fomos a un estudio profesional, saímos de ali con o disco sen mesturar e coñecimos a Abreu. A Abreu deu-nos moita vida, eu empecé a currar con él e creo que el futuro nunca existió é un disco no que aprendimos como se grava un disco. Claro. Estivemos con músicos, pois eso, xa viñeron os Boicot a gravar, que máis colaborar a Van Troy, fomos a México, foi ese ano 2005-2006 por aí, foi moi importante para a banda. Claro, estamos falando de casi o comezo, non? Vos estaba pensando iso, casi o comezo. Que existió 2005, non é? Sí, a México fomos no 2006, en novembro de 2006. Claro, tiñamos 2 anos e medio de vida, 3. Claro, entón, fixadevos que eu cando vos preguntaba en que momento non, eu estaba pensando despois, eu estaba pensando no 10, no 12, so que realmente no 2006 aí, a banda xa está tocando en México. Sí. Quer dizer, que eso xa é moi serio, serio, estamos tocando aparte con a banda que nos seguíamos, con Van Troy. Con Van Troy, que nos parecía unha banda referente. Vaya. Compartindo escenario moitas veces con bandas das que nos molaban, estamos empezando a ver que, hostia, isto nos mola moito, isto é a nosa vida. E eso, aínda que non podemos chamarlle profesionalizarse, sí que fai que o grupo traballe profesionalmente. Claro. Non entran os cartos suficientes para vivir deso, pero sí que o grupo traballa profesionalmente. E aí hai un primeiro cambio. Aí empeza unha xente a non vir a ensayar, a preferir outras cousas. Entón, creo que todas as despedidas foron de mutuo acordo e de bo rollo. Pero a xente empezou a variar un pouco, fomos buscando ver quen podía encaixarnos na nosa forma. Tampouco tardamos moito, creo que no 2008 xa estaba estábamos Joaquí, Anxo, ¿no? Joaquí 2009, 2010, tal vez. Roja nuestra sangre, rojo el corazón, roja nuestra lucha y nuestro calor, sin cambiar de idea. O seguinte paso, creo que despois de Utopías Emerxentes, coa canción de Terra. Aí é cando de repente empezan alguén nos di, tío, non vos decatades que tedes que subir o caché, sabes? E aí empeza a sucederse todo e hai un Iso que é 2011... 2012. Finais de 2011 sacamos o disco. Eu lembro, eu penso, igual, bueno, con o noso nivel de documentación non nos estiven mirando, pero eu creo, non estou convencido ahora mismo, que o primeiro viral da música galega, o primeiro videoclip viral da música galega así potente é Terra, quero dicir, eu lembro porque nos tiñamos que hacer a música, estaba comenzando precisamente pois aí no 2012 e claro, facíamos seguimento das bandas e vez que vías que algo de repente tiña miles de reproduccións en poucos días, non? Decías, mima, como lle pasa a grupos de fora que aquí non se miraba, non? Ese dices, joder, que facer algo e que de repente ves que hai mogollón de feedback. Eu penso que foi Terra, non? Sí, foi unha sorpresa, Sí, non? Lémbrome que un antigo batería, Vilas, xa non grabou ese disco, xa o grabou Jorge, pero Vilas me decía, o que tedes que facer, vos estades no sitio, tedes unha boa base, agora vos falta un tema que sea un hit para que a peña se enganche e escoite o que é daqui da ría, xa non este disco, sino o anterior tamén e tal. E eu pensaba, xa o teño, a Mocidade Activa, chamase, bueno, tamén o é, pero
foi Terra, ¿no? Finalmente, foi por sorpresa completamente. Foi a última canción en compoñerse dese disco, estaba aí en pelotas, unha canción. Sí. E o proceso de gravar con toda a xente, porque eu podo decirvos que, por exemplo, o día que fostes gravar a Cangas con Suso, claro, sabe, bueno, Suso Soa, que é unha das persoas que colabora, non, en Terra, Suso ten, bueno, tiña e ten un bar, daquela tiña outro, e lembro perfectamente estar a tantas da mañán, pois teño que marchar, que mañán amigos daqui de arriba vou gravar ali a Masó. Historia, a Masó. De onde sae, quero dicir, vale, a canción, o sea, dende que se fai a canción, porque a canción, bueno, imagino que a coñecedes todas, a canción fala, pois iso, do que se comparte, non, na vida de músico no país, coñecendo bandas e tal. Xa dende o principio a idea era facer unha canción que colaborase mollón de bandas ou todo foi como No, foi xurdindo, xa che digo, esa canción sí, estaba así, claro, ¿no? Sí, eu tiña na cabeza facer unha canción falando diso. Ajá. Pero o disco era outro, había 9 temas, faltaba un, estaba esa idea. E un día no estudio saiu un riff e tal, e fomos construindo. De súpeto, cando saiu a letra, que a escribín, lembrome perfectamente, escribín sentado na cama, incomodísimo, aí unha libreta de resaca, tío. Unha tarde, pum pam, pim pam, ala, sabes? Pensando, xa, creo que arranxei 4 palabras, tío, xa, saiu así. Do que salía de primeiro. Sí. Bueno, estaba aí, estaba na cabeza. Estaba na cabeza. Cando saiu, pues creo que supoño que sería no propio estudo onde dixemos, joder, pues vamos a chamar a... Sí, aquí claro, hai un temazo, vamos a chamar a Peña e tal. Claro. E logo xa foi tolemia de Maguna, tío, Maguna era o que nos grababa o vídeo, que decía, no, vamos a ir a cada sitio que se nomea, e o fixemos, tío, que estar colgado, porque mira que podíamos chamar a Peña, pagarlle un billete de tren, sabes? Sí. E no, fomos a Manselle, no sé, ahora, eran 2.222 kilómetros o... E, bueno, e despois, claro, como a xente que vai entrando na banda despois, non? Cando entra Anxo, cando entra toda a xente, como é o proceso? Quer decir, é xente que se achega a vos para entrar, ou é unha oferta de traballo, buscas ese saxofonista guapo e atractivo para a banda de ska do Valmiñor? Como foi o proceso? No, normalmente falábamos entre nós, en plan, que necesitamos, non? Claro. Pois marchou este trompeta, pois o trombón que estaba decía, pois eu coñezo este outro. Sempre así por contacto. Sempre foi así, sí, os ventos realmente foron así. Creo que Anxo foi Carlos quen o meteu, non? Foi ao revés. Vale. Pois fíjate, teño aquí, está aquí detrás. Está no medio da historia. Fora de plano está Anxo que me vai chivando. Que mira, foi Iago Pulgoso, tío. Un rapaz de Cangas, un colega noso que vamos, pues eso, pues así, claro, pues así falando necesitamos queremos facer unha sección de eventos de 3 e tal, pois eu coñezo un tío que toca o saxo e lembrome que estabas de cumpleanos, estamos tocando na Tiradoura, cumplía 17 anos ou algo así. E foi cando falamos, estaba todo contento, vivo aí a ensayar e mira, non botamos a tempo e ainda o temos aquí. E ata hoxe, claro. Realmente todo foi bastante natural sempre. Marcha un, necesitamos outro, e moitas veces realmente vai seguido, incluso a persoa que marcha dice, joder, podemos falar con esto ou con aquel. E todo foi así, bastante natural. Tal vez o máis extraño foi cando decidimos empezar a meter peña de fora de Galicia. Era a seguinte pregunta, non? Como chega entón a xente dende Valencia, non? Porque temos unha puta tara, tío. Sabes, temos que facer un vídeo na Galicia, pois vamos a facer 2.222 kilómetros. Temos que buscar un batería, pois vamos a... Hostia, que é moi colega mío, tío. Pero vive en Madrid, bueno. E así. No, foi porque Jorge deixaba o grupo, estaba para outras cousas tamén. Non sabíamos que facer e comenteille a Maki acababa de deixar o Brimpase, acababa de terminar. Claro. E pregunteille a él, non sei que, porque iba a vir aquí de visita ou non sei que, e dice, pues estamos aquí, estamos sin batera ahora. E me voy yo, ¿cómo vas a venir tú, tío, si vives en Madrid, tal? Hostia, sería la hostia, pero dice, igual, tío, hay Ryanair ahora, hay trenes, que son 50 pavos, tío, non sei que. Veña, pois vale, pois vente. E así foi, leva xa 8 anos ou non sei cantos. Claro, unha vez tiñamos a un integrante de fora, pois xa cando tivemos que buscar baixista, a mesma historia, Spencat se acababa de separar, que foi, nos coñecimos un mes antes de que entrara a tocar, tío, pero o día que nos coñecimos, nos fixemos super colegas, estivemos en Madrid un venres, en Compos un sábado, isto foi outubro, pois en decembro chamámolo, Xavi, tío, Xavi estaba moi jodido cando se separaba a Spencat, estaba moi jodido porque él quería seguir e non sabía que iba a facer e tal. E o chamamos e dixemos, mira, tío, xa temos a experiencia de ter outra persoa fora, se ti te chegas ata Madrid, ves con él, tal, todo moi idóneo, que logo nunca foi así, pero bueno, a idea estaba... E ao final, pois mira,
galenciáns, que decimos. Ahora Ahora non somos sí. solo galegos, senón galenciáns. Pechar los ojos para verlo claro. Estamos listos para un nuevo asalto. Pechar los ojos para verlo claro. De nunca despertar a un sueño real que nos ilumine a caminar. Ben, seguimos aquí con Daqui da Ría. Como podedes ver, agora xa deixaron entrar a Anxo en plano, non? Porque para que falasen de detrás, pois quedaba como un pouco... Está vacunado, Un pouco está vacunado, non temos problema. Precisamente estábamos comentando agora con Anxo, non? Que a última vez que eu personalmente, e bueno, de Z Música estivemos con Daqui da Ría, foi pois cerquiña da nosa casa, foi en Donón, unha aldea do Ío, tocando na Caracola, non? Un concerto en setembro no formato acústico, non? Foi o último concerto voso, Anxo, ou houve máis? Para non ser o último voso, iso foi setembro do 19, se non me engano. Setembro 19. E despois que como foi dende aí hasta o parón da pandemia? Non foi o último, pero case, non? facendo un impasse que foi moi especial e moi bonito ali Sí, na Caracola, a verdade que sí. Pero non, logo empezamos a facer unha xira tamén, xa tiñamos programada para primavera e todo por salas, en xaneiro, febreiro, marzo, e habíamos tocado xa en Vigo, en Santiago, Madrid. Fixéramos tamén o Coliseo. Fixéramos en novembro o Coliseo con Escape, é verdade, en Coruña, na Coruña. Estábamos con acústicos. Foi aí na metade, en medio desa xira esa de salas, na que se cortou todo. Bueno, quedaron por facer Barcelona, Bilbao, Valencia. A metade da xira quedou en stand-by e aí sigue. E aí sigue, non? Porque tiña desa parte un concerto, penso, o mesmo o día 13, non? O 13 de marzo de 2020, que é venres. Ese venres, si era venres. Que cando se para todo, vos tiñades ese día un concerto, non? Sí, creo que sí. Creo que o primeiro que hubo cortar. Non, creo que non, que ese fin de xusto non, Era esa, ou non era esa, era por aí. Ou a semana seguinte. Eran as presentacións Pero do... sí. A presentación do Sonrías. Sí, aparte, o último... Claro, eran as xiras de presentación do Sonrías que se facían en Bueu, en No Porto tamén, en Ourense. Vamos a irnos. E máis, o último que dimos foi 2 semanas antes, xusto do confinamento, e foi o concerto de Vigo e Santiago. E aparte foi moi especial porque aquí o noso compa non estivo en Santiago e agora estabas aí, por qué. Lesionado, non? Como era? Estaba no hospital, estaba Fumpai. Vale, marchei directamente do concerto de Vigo para o hospital. Para a ver se podo tocar mañán, pero bueno, eu xa sabía cando marchaba que seguramente non iba a poder tocar. E bueno, a verdade cargaron de puta madre, ¿no? Sí, claro. Chamamos a David, o noso baixista de case do 70% dos anos do grupo, máis ou menos, almende que hubo máis. E a Iñaki, o noso Iñaki crecendo a golpes de rock and roll, o dos TNT, entre eles dous chamamos o mesmo día pola mañá que pasa isto, que Simón non pode vir a tocar a Santiago, que a ver ser pai. Bueno, sí, bueno. Collo, coche, ven pa aquí. Sabedes os temas, vinde aquí e salvad a papeleta. Bueno, genial. A verdade que tocaron mellor que Simón. Sí, non. Hubo un dilema de se volvíamos a chamar a Simón ou non, entrou a pandemia e quedou aí. Pero, e falando diso, de vendo crecer a Iñaki a golpes de rock and roll, rock and roll. Iba a decir, saíame de acordeón, que no, de acordeón non é seguro. Contade esa historia, porque vos Iñaki do TNT, pero nós non sabemos quen é Iñaki, quen é Claro, pues mira, falábamos antes dese momento, ¿no? Cando eu estaba sentado de resaca na cama escribindo Terra, estaba tentando lembrar cousas que nos pasaran, cousas que daqui da Ría nos regalou. A historia de Iñaki é que era un rapaz. Cando nos conhecimos a Iñaki, ele debía ter 4 anos, máis ou menos. Un día, pois supoño que por casualidade, porque o seu pai lle molaba moito a música e tal, pois viu a un concerto noso. E resulta que o rapaz gustaballe, sempre lle decía ao seu pai que quería volver a ver aquí da Ría. Faloche eso, pois agora ten 18 ou 19, sí, pois era un neno, vamos. É un neno, tío, nós tamén. Sí, vaya, pero menos nenos que hai. Sí, nada, pois íbamos vendo a Iñaki unha vez ao ano, 2 veces ao ano. Sempre chamaba a atención porque aparte tiña a súa camisola, o seu rollo, sempre viña a saludar, era super riquiño, segue sendo. Nos fixemos colegas de eso, pois ao paso do tempo, de vernos tantas veces. Foi unha relación moi estreita, a verdade.
incluso regalamos instrumentos, animamos sempre a tocar, é un chaval que toca que flipas. E toca TNT agora el? El é o cantante e guitarrista de TNT. Ajá, mira, o sea que, claro. Mira si creceu a golpes de rock and roll. Claro. Hai que levar os nenos aos concertos, non? Pois que opinades? Un neno de 12, 13 anos, non che digo estar ás 5 da mañá nun garito de mala morte, pero estar nun festival, nun concerto, non ten por que non estar, non? É cultura e algo positivo, non? Que vos parece? Evidentemente, eu tamén son pai e teño unha nena que vai a cumplir 3 anos agora, sí. Sara vai bueno, Sara é super colega de SES, super colega de Guadi, vai aos camerinos, ela sola e vamos, é moi fan de toda esta peña e encanta ir aos concertos. Claro, está recibindo cultura. Dende o berce, tío. Eso creo que é básico, é algo que nos falta moito, que non está potenciado por ningún lado, a música sempre estivo de lado, toda a cultura realmente está de lado, pero a música incluso igual máis, tío, porque o bo que ten a música é que o ser humano adora a música, tío. Entón, canto máis pequena sexa a crianza, máis fácil é que aquelo lle transmita, tío. É fácil que lles mole. Entón temos esa sorte, ¿no? Pero senón, pois xa teríamos jodidos. Eu sempre abogo porque a peña leve as crianzas aos concertos, sexan do estilo que sexan e sexan onde sexan. É a hora que sexan. Incluso, hai que vivilo todo, hai que vivir a diversidade e que a vivan dende pequeno. E volvendo un poquinho ao tema dos formatos, volvendo bueno, daqui da Ría, pois o que falabades vos, empezou con un grupo de punk rock con 4 persoas, foron entrando máis instrumentos, sobre todo eventos, non? Que o que eu creo que agora que falamos, non? Que marca o estilo daqui da Ría, un grupo de punk rock con unha sección de eventos super potente, pero bueno, hai 3-4 anos destes tamén o paso a facer un formato acústico, non? Que por exemplo foi o que estivo en Donón, no concerto na Caracola. Por que sai? Por que sai e esperabades ter tan boa acollida? Porque eu personalmente digo, se pode chegar a dubidar, un grupo como aquí da Ría en acústico, é un grupo de bailar, sin embargo, cambia todo e mola tamén mogollón. Sí, a ver, eu creo que primeiro a idea foi porque nós queríamos volver a tocar no Pub Gatos. Vale. Basicamente. Volver a ese tipo de a ese tipo de garitos nos que xa nos seguías moita peña e non tiña moito sentido logística era moi difícil facelo, non? Entón dixemos, vamos a facer un formato de taberna. Era de coña, tío, era un rollo de risas. E así o tomamos e así o fixemos pues eso, estamos aquí cos guitarras, vamos a improvisar as cancións, vamos a tocar, vamos a pillar un peido aquí con vos, basicamente. Foi evolucionando un pouco, vimos que era divertido, que molaba, que acústico non era, porque sempre tiña moito movimento, ¿no? Pues, ao final dábamoslle caña. E que pasa? Que despois empezaron a chamar festis, se nos empezaba a nublar todo, porque era como moita peña quería levar o acústico, entón claro, a un festi onde podíamos tocar en eléctrico. Fixemos algún e dixemos, no, isto é un erro. Realmente, antes da pandemia, íbamos a acabar con eso. Eran os últimos bolos os que íbamos a facer con esta presentación do Sonrías que se nos cancelou finalmente, ¿no? Sí. Claro, cando chega a pandemia, o verán seguinte, de facer algo ten que ser para público sentado, dis, hostia, hai que volver, pero xa estaba desfeita a banda de acústico. Realmente Carlos e David xa non están agora, porque xa decidíramos en aquel momento xa non querían seguir, e nos tampouco, bueno. Entón realmente se fixo un formato máis electroacústico. Agora está máis traballado, está máis mesturado. Entrou Simón con guitarra eléctrica, os temas se asemellan algúns máis en directo, o sea, o formato normal, pero bueno, fixemos aí unha mestura, xa non tiña por que ser, é un formato COVID, non? Sí. E ese formato electroacústico foi o que se mirou claro o ano pasado, porque non había outra. Probablemente é eso que tamén se poida ver este ano ou non. Como vai ser? Quizás para lanzar a pregunta, que tedes pensado para este verano 2021? Vai haber por lo menos electroacústico? Sí, a nosa idea que sí, claro. O que estamos ofertando é eso, porque non entende, a ver, se alguén se emperra en que fagamos un concerto normal, pois tamén se pode facer, pero realmente non o vemos moito. Nós temos unha infraestructura con lume, con confeti, con chispas, con mil cousas que para estar sentadas, o público sentado, a mí me dá moita rabia. E aparte que creo que non o vexo moito. Entón, realmente o que estamos ofertando agora é o concerto do ano pasado, electroacústico,
E tamén vamos a incluir a posibilidade de facer en algúns sitios concretos concertos íntimos. En plan de tres integrantes, facer concertos máis relaxados que o electroacústico, curtiños, unha oriña como moito, unha cousa así. Estamos niso. Aparte, ese sí que van a ser completamente autoxestionados, é dicir, vamos a ser 3 músicos, pero o que vende o merchan vai a ser este, o que fai o escenario, el non o sabe, o que fai o escenario e leva a furgo vai a ser este. Temos primicia, Simón. Claro. Temos primicia. O que fai o son vai a ser Joaquí. Entón, realmente, pois, estamos 3 arriba, pero en unha sube él, en outra sube él. Está todo, toda a banda estamos aí, non? Claro. Entonces, nos o comemos, nos o guisamos. Pensades que se isto se mantén, que esperemos que non, moito máis tempo, non, 1 ano, 2 anos, que pode chegar a ver como unha especie de 2 velocidades, que decir, bandas, pois como, non sei, Caldo, que falábamos antes deles aí fora, grupos tradicionais que poden volver, porque a súa música, pois, estás sentado, estás apreciando tal, e outras bandas como pode ser vos, como, non sei, Terbutalina, por exemplo, eu que sei, que claro, claro, vas a estar saltando na silla, non vai a quedar outra. Por eso eu creo que hai que adaptarse. ¿no? Sí que hai 2 velocidades. Claro, precisamente no Meas a Caldo, que son colegas nosos, e falando con elas, o ano pasado decían, joder, non guai porque queda mal dicilo, pero a nós este formato nos vai mallao, e aos concellos e a peña que promotores tamén, somos 3, levamos poucas cousas, pum, montámoslo rápido, sonamos guai e o público pode estar sentado, ¿no? Está guai. No noso estilo, pois eso, realmente nos pensamos que temos que cambiar o show. Facer o show completo non o vemos. A mí me dá moita cousa, non sei, ter o público sentado mentras eu estou sudando aí, como, non sei. E aparte, bueno, dentro do vosso e vai piropo gratuito, vos sois unha banda de puro que desca, pero que tocades, sabedes tocar, quer dizer, hai grupos hai quen sabe. Hai grupos que sabémoslo todos, non? Que bueno, que tocan peor, porque están empezando, exactamente, 4 chavales de 20 anos, o que va a hacer é ruido e rabia, eso sentado sí que vai ser inviable. Claro. O vos ainda dis, bueno, vou apreciar o que fai a la guitarría. Tería sentido, a un grupo de chavaitos 20 anos que fan ruido, no, aí queremos sudor e queremos, no, eso vai ser complicado, non? Como verades. O sea, este tipo de bandas vai afectar, pensades, xente vai cortar a saída mellor, non, claro, non de xente como vos, que xa sabes curtidos, pero de xente nova, home, evidentemente, vai cortar moito, non? Sí. As salas, non? Eu creo que evidentemente. Estamos vendo aquí na propia carpintería, moitas bandas que queren gravar, pero non teñen ingresos en ningún sitio. Pensa que nos acostumamos, o ser humano se acostuma moi rápido aos cambios. Claro. Así como nos toca moito, despois en plan, e a peña igual, se seguimos moito tempo así, xa non bota en falta ir a concertos. Eu teño ese medo a veces, non? Sí, non, a que cambie incluso. Tamén creo que cando volvan e vayan a un digan, buah, sí, tío, non me acordaba, non? Pero isto iba a ser 1 ano, xa van a ser 2 anos, esa entre ese medo de... Sí, pero bueno, aí a ver, sí que hai ese medo, pero eu penso un pouco máis menos, vai ser un destroy, ojalá, tío. Vai ser un destroy, porque as ganas que ten a xente, non? Sí que hai xente que che di, bueno, pois a min eu xa non sei se me viro ás tantas da mañá nun concerto, xa me acostumei a ir pa casa, non vou decir quen, pero xente, festivaleiros auténticos que di, non me sí, eso din agora porque non poden ir. Porque non poden ir, non? Estánse autoxestionando, non? Para o festival xa non levo, non? Claro. No, eu creo que sí que vai afectar moito as bandas, sobre todo as bandas emerxentes. Claro, moitas bandas non se crearán. Claro. Incluso, ¿no? En plan, se non podemos ensaiar, facemos 3 ensaios, pero igual non hai continuidade porque non hai posibilidade de facer un bolo. Claro. Entón, berrar porque que estamos vivos, que estamos viva. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. Rebelde, unidad, alegre, a mocidade activa. Vamos a ir a algo positivo, vamos a falar do disco novo, porque levamos moito tempo aquí falando con vos, pero bueno. Pero que disco novo? Non hai un disco novo, como é esa historia? Quen te dixo que tal? Non hai tal, non hai nada. A ver, contádenos, que está cocendo aquí de aquí da ría? Bueno, estivemos traballando este tempo de pandemia pois en cancións que tiñamos aí atrasadas e que tal. Sí que hai material.
Estamos traballando en audiovisual tamén. O maior problema que temos é que non sabemos realmente cando e como vamos a lanzar isto, porque a situación é tan cambiante. Vemos as experiencias de outros compañeiros e compañeiras da música que igual lanzaron cousas e agora nos contan que teñen a sensación de que sí, ten reproduccións e tal, pero que xa se esqueceu. Claro, e aínda non o presentaron. Ese é o problema. Se sacou o disco en febreiro ou xaneiro do ano pasado, digo, o disco ten 1 ano e medio e non o toquei. Claro. Claro, eso sí. E cando vayas a presentar ese disco, a peña dirá, no, dame outro, sabes? E facer un disco, moita xente non o saberá, pero é moitísimo esforzo, moita pasta, moito tempo. Traballo, non se pode xogar así tan... Eu estou desexando lanzalo, claro. Nos, ojalá puidéramos lanzalo mañán e que peña nos dixera se lle mola ou non, pero bueno, dende a oficina e algúns sectores máis con máis cabeza do grupo te dicen, tío, tranqui. Entón, bueno, temos aí o traballo esperando. Obviamente, como non hai presa tampouco está acabado de todo, porque sempre nos gusta deixar todo para o final, pero está prácticamente rematado. Realmente nos falta dicir, toma, Albert, mestura, que mestura o disco nos o gravamos aquí, pero mandamos a mesturar ao noso técnico, ¿no? E estamos tardando un pouco máis porque realmente pois non temos presa, entón decimos, bueno, pois vamos a pensar se aquí sale outro arranxo, tal vez, ou non. Pero bueno, temos un disco listo aí dentro dese ordenador e un par de discos duros de seguridade. E agora moi prontiño vamos a dar novas nas redes, por fin, que levamos un tempo parados. E iremos anunciando a través de aí. É un pouco máis mezcolanza, non? Volver un pouco, sí, porque o último, Filosofía Incendiaria, dimos un paso máis, pois iso, metendo máis electrónica, moito máis protagonismo de Joaquín, máis eu, con máis un pouco de rap ou así, e agora este un pouco máis unha mezcla, volver aos orixes, pero con novo tamén, entonces aí estamos... Non hai título, non hai nada, porque aínda isto é un proxecto, bueno, está aí, feito, e cando se poida xa daremos o paso. Sí que hai título, pero... Hai título que non nos van decir, eso xa sabía eu, pero bueno. Pero claro, quero decir, e agora non tedes, o sea, non tedes expectativa de presentalo este verán, quero decir. No, este verán non. Este verán non. Seguramente sai algún avance, pero non o vamos a soltar agora. Algo vai sair, algún videoclip, algo vai sair agora en breves. Sairá anunciado nas redes todo isto, algo vai sair, pero nada, un avanciño e o gordo vai ir despois, porque realmente non ten maior sentido, ¿no? A mí me jode, a mí me jode, pero xa que están saindo moi poucos discos, quero decir. Evidentemente. Hai xente que os hai valentes que están saindo, pero nin sequera podes despois sair por aí a vendelos, sabes? Porque realmente a maioría dos discos hoxe en día, as bandas como a nosas, vendemos nos concertos, o merchan, todo. Entón non ten moito sentido. Así que nada, vamos a facer así, vamos a sacar un avanciño. Quería dicir tamén que decías que volver aos orixes, igual que volvemos aos orixes neste, eu creo que un disco moi variado, tío. Que hai un pouco de aquí, un pouco de alá, a peña que pide, que te dice o típico comentario, a mí me mola, daqui de arriba me mola, pero al principio, neno, Sí, bueno. Que falo así con ese acento coruñés porque sempre me dio un colega de alá. Pois algunha canción lle vai a molar. Vale. E os que lle diga que agora esta nova onda lle se está molando tamén lles vai a molar. Bueno, creo que podemos gustarlle e disgustarlle por igual a todo o mundo. Sí. Eso nunca sabes si é bo ou si é malo, ¿no? É o rollo que nos mole a nós, tío. Aí está. Gustaría todo o mundo inviable, tens que quedarte contento, ¿no? Claro, efectivamente. Saber que de todos eses palos que vamos tocando neste novo disco, bebimos. Ou se non bebín eu, bebeu el. Para ele é importante, ¿no? Pois é un pouco ese rollo. Porque o proceso creativo non sei se sempre foi igual ou non, como cando se crea un disco daqui da ría, que eso como fajo todo as letras, no, polo que estás dicindo as letras, non sei se todas, pero a maioría son túas, non? Ou non sei se todas. Sí, as letras son miñas. E despois que como é, non te chegas cunha letra ou ensayo e lle dis en que? En saqué? Non hai ensayo, ensayar de cobardes. Está existe iso. Está, eso é, claro, pre-pandemia. No, ahora antes sí, íbamos a un ensayo e facíamos aí o que podíamos. Ahora xa hai tempo que non, que se prepara en casa. Claro, por exemplo, este disco tivestes que crearlo no todo a distancia, sí, claro. Foi feito a distancia, non? Este disco, as cancións que fixen eu, porque, bueno, eso, algúns facemos unhas cancións, outros fan unha letra e me mandan unha melodía para que eu acabe de tal. Claro. E outros, pois, solo veñen e gravan o seu instrumento, depende quen, non?
Pero as que fixen eu, por exemplo, as fixen na época de confinamento duro. Pechado en casa, maqueta rápida con ordenata e foron evolucionando logo aquí. Que abra a xanela e deixe voar a rabia e os ollos de que se escoite a proclama. Lume, máis lume, moito máis lume. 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 Boa noite. O sea, pero vos, sendo sinceros, que se vos pregunto, vos credes que ides tocar este ano algo ou non? O sea, que Anxo, ti que crees? Sí, algo haberá, sí, ¿no? Algo sí. haberá que facer. Xa hubo ano pasado Que era suponse peor, que, ¿no? Claro, que se supón que era peor. Claro. Esperemos que sí, pero bueno, nunca te estabas contigo. Sí, no, bueno, no. en o formato que te dis, ainda que sesa separados de pé ou en sillas, pero bueno, algo ten que haber, algo ten que haber. Pero bueno, ata o ano que ven eu creo que recuperemos. o que é volver a poder ir a un festival e saber se como a sempre ou non, porque isto ainda pode cambiar Sí, moito. ainda pode dar moitas voltas. Bueno, pois eu creo que máis nada, aquí, bueno, aquí teñedes as impresións de aquí da Ría, aquí no seu novo estudio, na Carpintería Recording Studio, onde xa teñen grabado este novo disco que ten nome, pero que non se vai decir e que probablemente estea moi, bueno, que vai estar nas redes. E andade atentos tamén ás redes sociais porque avisarán cando dean os próximos concertos, esperemos que sí, esperemos que todo vaya para diante. E bueno, pois máis nada, un saudiño. Baixar da furgoneta no cabo de Ortegal, letrando aquel bello poema xusto antes de tocar. Un novierto galego coa xente do lugar, seamos xuntos nas Valloza na noite de San Xoán. Verbas de mariñeiro na praia de Maso, Esos son que está con raiva, os quintas 3 de pé. Revolta no Berbés, mantendo Vigo en pé. Cidade proletaria, historias dunha guerra de nunca se levar, que xuntos conecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar, facer camiño, escoitar, aprender e compartir. As dornas de Combarro, loitando contra o mar, ou as gamelas de Ares que nunca naufragarán. A torada enchaitada, un frío que nin Dios, e un resistencia en Monte Alto, unha nova ocupación. Vencer no Carballiño, como sempre se nunca, ir dentro que quera Iñaki a golpes de rock and roll. A mocidade activa do noso bailellón, historias dunha guerra de cuncas e de mar, que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. En facer camiño, escoitar, aprender e compartir. Facendo un camiño andar nas voltas que a música nos dá. Para amizade xente feibe como o vento, ou as ondas sobrar un vento rebelde que vende. Non se agora nos nomeamos a furacán, e agora que sone a música da conectividade coas súas historias de cuncas.